Boas noites. Gracias por invitarme a participar nesta homenaxe a Josefa Paz e a Juan Antonio Otero, exemplos de coraxe, de compromiso e solidaridade naquela longa noite de pedra da dictadura. Leo un pequeno texto resumindo a miña experiencia naqueles aspectos que coido que poden ter interés. Na España dos anos 60, en pleno desarrollismo, a situación xa non se parecía á dos anos 50. As inquedanzas e moitos mozos espertaban con forza. A sociedade seguía hipervigilada, pero o dinamismo social xa facía que fora difícil controlalo todo. Por exemplo, en torno á cultura, abríanse espazos aparentemente inofensivos que ás veces escapaban aos radares das autoridades. Vivín esa experiencia en dous lugares moi concretos da Coruña. O Cineclub dos Dominicos, na Cidade Vella, e o grupo de teatro de Facho na Casa da Cultura. No Cineclub fómonos xuntando un grupo de xente nova que compartía unha visión ideolóxica de esquerdas. Deste círculo formaban parte Maximino Cacheiro, Manuel Varela, Xosé María Castro, Luis Molla, Antonio Arias e outros como Enrique Beira ou Adolfo Rivas. Varios de nós participamos na creación do grupo de teatro Facho, dirixido por Manuel Lorenzo. De maneira natural, pasamos dunha conciencia antifranquista a un compromiso organizado. Algún xa tiña contacto coa persona que viña enviada de París pola dirección do Partido Comunista. Así, entramos a formar parte da organización máis importante na loita contra o franquismo. Era emocionante porque sentías que moita xente era sensible ás mensaxes antifranquistas. Maximino Cacheiro e máis eu acudimos a un cursillo en Alemaña Oriental. De volta a París, fomos acollidos por familias francesas por unhos días, porque xa estaba claro que non podíamos volver a Galicia, onde estaban a acontecer unha caída importante con moitos dos nosos compañeiros implicados. Lémbrome con moito agarimo de todos eles, e moi especialmente de Enrique Beira, un loitador antifranquista consecuente, entón amigo e camarada, despois tamén cuñado, falecido hai pouco. O exilio dos anos 60 era diferente. Xa había unha España de novas xeneracións, con máis xente que loitaba contra o réxime. Diversificándose as correntes políticas, chegaban ao exilio homes e mulleres de moi diversos horizontes. No exilio hai un tempo inicial propicio a certa melancolía ou angustia. Os referentes da vida cotidiá que tiñas desaparecen. Pensas na situación de moitos compañeiros acusados pola policía ou na cadea. No meu caso tamén estaban implicados meus irmáns. E a preocupación medra pola falta de noticias. Cabilas dándolle voltas á situación real ou imaginada. Cóstache dibuixar unha idea do futuro inmediato. A chegada a París de outros compañeiros da Coruña, de Baldo Blanco, de Jorge Pérez, de Adolfo Rivas e de meu irmán Manuel, contribuíu a paliar esa etapa. Maximino Cacheiro faleceu hai pouco tempo. Foi un compañeiro de exilio moitos anos, un amigo moi presente na miña memoria. Despois dun tempo en stand-by, Santiago Álvarez e Federico Melchor, responsables das publicacións do partido, pedíronme colaboración. Logo, Federico propúxome facer unha viaxe pola Unión Soviética e outros países a mandar reportaxes sobre temas que puxeran en evidencia a modernidade nas sociedades do socialismo real. En Checoslovaquia estábase a vivir xa a primavera de Praga, unha revolución para un socialismo de rostro humano. Alí había bastantes españoles que coñecían o que estaba a pasar. Nunha xuntanza que tiven cos dirixentes do Partido Comunista de España foron unánimes. As acusacións de que detrás estaban os inimigos para debilitar o bloque socialista eran grotescas. De volta a París, Santiago Álvarez e Federico Melchor falaronme de que xa se estaba a preparar o Congreso Fundacional do Partido Comunista de Galicia e que sería de moito interés, dende Radio España Independiente, a Pirenaica, lanzar un programa en galego. Xa había programas en catalán e vasco,
pero non en galego. En Bucarest, Ramón Mendezona era o director da radio, un xornalista intelixente que nos tempos da República tivera que fuxir a Orán e pasar por un campo de concentración en Arxelia antes de poder refuxiarse na Unión Soviética. O programa en galego sería semanal e chamaríase De Ribadeo a Tui. A Pirenaica era un referente para moita xente. A radio tiña unha capacidade que non tiñan os medios impresos de chegar aos militantes e aos cidadáns en xeral. Contribuía a dar esperanza a todos os antifranquistas, especialmente os compañeiros da clandestinidade. Era fundamental para transmitir a orientación política do partido sobre os acontecementos que se producían en España e no mundo. Para alimentar este e os demais programas, o problema era a información do interior. As novas chegaban con retraso, por medio de informes dos enlaces do partido. Tamén chegaban manuscritos, ás veces entrañables, dos protagonistas directos de folgas cada día máis frecuentes, ou de comportamentos en empresas, universidades ou na rúa, que poñían en evidencia a natureza do réxime. Tamén reportaban actitudes exemplares dos traballadores, dos estudantes, profesores ou cidadáns anónimos. Un acontecemento importante que sacudiu o mundo, o movemento comunista e a vida do partido e da radio, xurde cando entran as tropas do Pacto de Varsovia en Checoslovaquia. Santiago Carrillo acudiu á xuntanza da redacción para explicarnos a posición do partido, moi crítica fronte á Unión Soviética. Esa posición xa estaba na perspectiva do que se chamou logo eurocomunismo. A represión da primavera de Praga agravou o problema da imaxe da Unión Soviética, pouco edificante aos ollos dunha gran parte da esquerda europea. O eurocomunismo proclamou que somente había un camiño para o socialismo, a vía democrática. Para conseguir o cambio en España, falábamos cada vez máis dunha gran alianza do mundo do traballo e da cultura, en contraste coa imaxe tradicional vencellando a fouce e o martelo. A posición do partido levaba coraxe. Entendíase millor entre os comunistas do interior que loitaban contra unha dictadura e menos entre os exiliados da época da República, de onde saíron a maioría dos dirixentes despois da guerra. Pero en todos os sectores prendían debates apaixonados. A situación era complexa. Neses anos houbo escisións de carácter prochino. Agora viñan amenazas tamén pola banda prosoviética. Depois de case un ano na Pirenaica, acudín ao primeiro congreso do Partido Comunista de Galicia e comuniqueilles a Santiago Álvarez e a Federico Melchor que non quería seguir na radio e que me quedaba en París. Entón, comecei un camiño persoal diferente fora da vida interna do partido. A Santiago Álvarez puden velo anos despois en Madrid, pero sobre todo mantiven un contacto con Federico Melchor e a súa familia moi querida para min, e con outros ex-compañeiros da radio en Madrid. Anos despois da morte de Federico, hai pouco tempo, faleceu a súa viúda, Victoria Amat, unha loitadora antifranquista que, como Federico, tamén estivera na Pirenaica. Victoria acaba de recibir na radio e na televisión de Cataluña unha homenaxe moi merecida. Gracias. Saludos a todos.